Mejorar dotaciones urbanas en espacios públicos es el objetivo de los convenios firmados esta tarde entre la Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras y 10 concellos ourensanos. Al acto acudieron representantes de los ayuntamientos y el consellero Agustín Hernández. El importe total de la inversión que realizará la Xunta es de 1,9 millones de euros. Para a mellora de prazas, para actuacións en entornos urbanos, en viais de titularidade municipal, en función das necesidades e das peticións dos concellos. Afecta en concreto ao concello de Toén, de Muíños, San Cristobo de Cea, Xunqueira de Ambía, San Amaro, Laza, O Irixo, Cualedro, Boborás e Sarreaus, en actuacións desa natureza, é dicir, actuacións de pavimentacións, de modificación de entornos urbanos que están actualmente degradados, en definitiva de posta en valor do noso territorio dentro do plan de mellora de entornos urbanos que ten a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras. El consellero también se refirió al Plan Xeral de Ordenación Municipal de Ourense y a la reunión que esta tarde mantenían representantes del Concello con la secretaria xeral de Ordenación del Territorio. Parece ser que a proposta pasaría por deixar sin efecto o plan que está actualmente vixente, é dicir, o de ao ano 86, editar unha normativa provisional. Eso sería o que, según parece, van a propoñer os técnicos do Concello de Ourense. Temos que analizalo e temos que reflexionar ao respecto de cal é o contido desa proposta para poder saber canto tempo poderíamos tardar en poder facer ese traballo. Agustín Hernández aprovechó su visita a Ourense para conocer, acompañado por el candidato del PP a la alcaldía, Rosendo Luis Fernández, las obras de mejora realizadas en la carretera U402 en el barrio de Vistahermosa.